a conceder avales por esos 100.000 millóns de euros. No caso de que entre en vigor as decisións do Goberno de España, pois estes préstamos, lóxicamente, os iríamos anulando. Por qué? Pois simplemente para ter un recurso financiero homologable nas entidades financeiras. Pero, en todo caso, Galicia se anticipa neste caso, activa agora este mecanismo de liquidez ata que o Estado poña en marcha as súas liñas de financiamento. E o facemos de forma inmediata. A terceira medida en tema económico é identificación das capacidades do sistema galego de innovación no eido do coronavirus. Buscamos solucións innovadoras que se poden implementar de xeito inmediato ou que estean próximas a súa implementación. Estamos falando, por exemplo, de dispositivos de intervención ou tratamento, de fabricación de ventiladores, de equipos de protección individual. Abrimos ata o próximo venres 27 unha manifestación de interés. É dicir, se algunha industria en Galicia cree que pode fabricar ventiladores, ou cree que pode fabricar mascarillas, ou cree que pode fabricar gafas de protección, ou vestimenta axeitada para os sanitarios, ata o día 27 non lo poden decir e automáticamente a Axencia Galega de Innovación dispondrá de fondos que sean necesarios para que estas empresas podan empezar a fabricalo. Ademais, abrimos unha liña de 10 millóns de euros para a reestruturación productiva das empresas galegas que empecen a fabricar este tipo de aparatos ou este tipo de material. Calquera empresa que se vexa en condicións de poder fabricar mascarillas ou que crea que pode fabricar as gafas de reforzo ou os equipos, todos aqueles gastos que conleve cambiar as máquinas ou cambiar a logística ou cambiar os procedementos organizativos, todos estos serán financiados pola comunidade autónoma. Por conseguinte, nos parece que esta decisión de 10 millóns de euros a fondo perdido que a comunidade lle entrega ás empresas que empecen a fabricar materiais pode ser interesante para algunhas industrias galegas para reactivar a súa actividade económica e moi útil para o Servicio Galego de Saúde e para outros servicios de saúde en España que necesitamos desde fai xa varios días de equipamento suficiente. Tercer capítulo do Consello da Xunta, Plan de Contingencia no ámbito social. Adoptamos medidas para persoas maiores dependentes, para persoas con discapacidade, para persoas sin opción, e para persoas en risco de exclusión social. 3 iniciativas. Seguimento telefónico e reparto de comida. Dende o pasado mércores estamos repartindo a 14.400 usuarios maiores que antes estaban nos centros de día ou centros ocupacionales e estamos levando ao seu domicilio a comida para toda a semana. E vamos a seguir mentras dure o confinamento. Empezamos dende o mércores, vamos a seguir durante todas as semanas que dure o confinamento e o peche dos centros de día ou dos centros ocupacionais. Segunda medida. A partir do próximo luns abrimos un novo teléfono, 900 400 800. Un teléfono para atender as persoas maiores. Un teléfono de voluntariado e atención psicolóxica. Para persoas con dúbidas básicas, para persoas que necesitan atención psicolóxica especializada, para persoas que queren conversa ou acompañamento e para persoas que estén nunha situación de necesidade ou especial vulnerabilidade. Por tanto, desde o luns tenemos un teléfono 900 400 800 para atender chamadas non sanitarias, chamadas máis sociais, máis psicolóxicas, máis de combatir a soidade, etc. E por último, atención a domicilio extraordinaria. Colaboraremos cos servizos sociais municipais, os máis áxiles para detectar os problemas de emerxencia, a través de correo electrónico a disposición dos traballadores sociais dos concellos para que comuniquen as situacións de risco que identifiquen. Estas son medidas de carácter social, ademais, lóxicamente, dos protocolos que onte e antonte se estuveron elaborando para a comunicación entre sanidade e residencias da terceira idade e a propia decisión dos servizos sociais de levar a pacientes que están co virus diagnosticados nas residencias e intentar aillalo en lugares distintos das residencias da terceira idade onde residen ata o momento. Por último, tamén adoptamos medidas para mulleres vítimas de violencia de xénero, mantemos a operatividade dos centros de asistencia telefónica online, mantemos o asesoramento xurídico, o teléfono da muller as 24 horas. Os servizos de carácter administrativo tamén se manteñen operativos en todos aqueles trámites de carácter esencial.
O Servicio de Apoio Psicolóxico ás Vítimas de Violencia Sexual tamén segue operativo a través de teléfono, de correo electrónico ou de Skype. O Centro de Recuperación para Mulleres que sofren violencia de xénero tamén manterá contacto permanente coas usuarias e apoiará e reforzará a través de profesionais dos centros os servicios de apoio psicolóxico e social. O Centro de Emerxencia de Vigo, que xestiona a Xunta de Galicia, funcionará con normalidade no acceso a vítimas residentes en Galicia ata completar a súa capacidade. Tamén se proporá os centros de acollida de titularidade municipal, acollida a mulleres vítimas de violencia de xénero residentes en Galicia, ou que o precisen ata completar a súa totalidade. E tamén seguiremos con recursos alternativos e temporais de acollemento para garantir a seguridade das mulleres vítimas de violencia de xénero. A maiores, o bono de alugueiro social poderá ampliarse ata chegar ao asumir a Xunta de Galicia o pagamento do 100% do alugueiro durante un mes. E despois iremos vendo se é necesario reforzar, ampliar ou prorrogar. En materia de cultura, estamos reestructurando os créditos da Consellería de Cultura para recuperar na medida do posible o sector turístico. O sector turístico que é o 13% do PIB, o 14% do emprego. Vamos a reestructurar 25 millóns de euros para a recuperación turística e a reactivación cultural. Un plan de recuperación turística para reforzar a campaña de promoción de Galicia, para diseñar produtos especializados para axudas directas ao sector e unha plataforma de teleformación. Mentras que o plan de reactivación cultural pois tamén recolle o impulso do Xacobeo como ferramenta de reactivación, incremento do orzamento das redes profesionais, un paquete de axudas á distribución interior, un bono cultural e un fondo para a produción. Todo isto, insisto, o iremos trasladando a través da Consellería de Cultura. Finalizo. Instruccións en materia de contratación pública. Aprobamos a instrucción acerca da execución dos contratos de obra tras contractar co sector. En virtude do cal, acórdase a continuidade da execución dos contratos de obra xa iniciados, sempre que, lóxicamente, sexa compatible cos criterios de seguridade na obra. Así como se manteñen en vigor os contratos asociados, é dicir, se seguirá traballando para a coordinación e seguridade de saúde, para a dirección de obra, a dirección de execución, o control e vigilancia en control ambiental, o seguimento arqueolóxico. A Xunta de Galicia ten máis de 50 obras públicas só no que se refire á Consellería de Infraestructuras funcionando. Hai 14 obras que estamos valorando, de momento están paralizadas, pero creo que non se volven a activar unha parte delas, insisto, escrupulosamente contendo os criterios de seguridade na execución de obra. Antes que nada, a seguridade. E se a seguridade se pode concretar, seguiremos executando a obra pública para non parar definitivamente toda a economía. No eido de conservación de carreteras, aí sí establecemos servicios mínimos, pero lóxicamente as carreteras teñen un mínimo de retén de conservación para que podan manter a seguridade viaria e a seguridade de tránsito. En definitiva, seguimos a traballar con novas medidas. A primeira, para loitar contra o virus. Esa é a gran asignatura. Estar preparados para facerlle fronte no sistema sanitario, especialmente nos próximos días, especialmente na próxima semana, sobre todo a mediados da próxima semana e a primeira semana de abril, para que Galicia non se paralice na medida do posible e para apoiar a quen máis o precisa, que non sufra dano aínda maior das consecuencias que o están sufrindo. É importante estar preparados, porque non lles vou ocultar que o peor do pico asistencial aínda non chegou. Aínda necesitamos datos epidemiolóxicos do conxunto de España, pero dado que todavía non os temos, estamos xa elaborando os propios datos epidemiolóxicos do Servicio Galego de Saúde. Resumo o impacto das medidas avaliadas hoxe. Estamos falando de 380 millóns de euros. 52 millóns de euros, non 50,5, sino 52 millóns de euros de investimento sanitario, 270 millóns de euros de medidas económicas, 33 millóns de euros de medidas en materia de política social e o resto, uns 20 millóns de euros para o sector turístico e para a cultura en xeral. Como digo, temos que ser realistas.
O peor aínda está por chegar. Temos que dicilo, estamos vendo como se comporta a Comunidade de Madrid, a Comunidade da Rioxa, como se comporta a Comunidade de Navarra, a Comunidade Vasca, como se están comportando outras comunidades do resto de España e como se comportaron con datos xa coñecidos tanto o xigante asiático China como un país moi eficiente, Corea, e tamén como se está comportando Italia. Por conseguinte, aínda nos queda que subir o número de contagios, o que significa é que vamos a ter máis xente diagnosticada. O problema é que canto máis xente diagnosticada e máis número de contagios, máis presión vamos a ter en hospitalización e máis presión vamos a ter no último estadio que nas unidades de cuidados intensivos. E por iso incrementamos un 71% as unidades de cuidados intensivos e por iso temos que seguir incrementando as camas de UCI para que non se produza ou que se produza máis tarde posible pois as tensións que se están producindo noutros lugares de España. Quero finalizar dicíndolle que necesitamos todo o material que o Ministerio de Sanidade coñece desde fai días, incluso algún deles desde fai algo máis de días, que precisamos todos os servicios de saúde do Sistema Nacional de Saúde. E debemos de seguir cumprindo para minimizar e paralizar a extensión do virus todas as recomendacións sanitarias actuais. E se houver algunha nova, a notificaríamos. Isto é estar na casa a todas as persoas que non están traballando. Todas as persoas que non están traballando. Necesitamos que se manteñan na casa. E todas as persoas que están traballando para poder manternos na casa, boa parte da población, pois lle debemos todo. Lle debemos todo o personal sanitario, lle debemos todo o persoal dos servizos sociais que están cuidando as persoas que teñen maior risco de contraer o virus, e debemos todo a toda a logística de alimentación, de farmacia, lle debemos todo a todas estas persoas, e como lle debemos todo a estas persoas, o mínimo que podemos facer a todos os que non teñan que traballar, que se queden na casa, para que a curva de infectados sexa menor, dado que 14 días na casa significa que está inmunizada xa moita máis xente e podemos afrontar o que están afrontando outras comunidades autónomas con maior intensidade no virus. Me refiro á presión asistencial. Grazas pola súa paciencia, grazas pola súa responsabilidade. Quedo a disposición dos medios de comunicación, xa saben, sexan responsables, coídense e coiden os que máis queren, porque cuidando os que máis queren se coidan a sí mismos, e se todos cuidamos de os que máis queremos e a nós mesmos, todos quedaremos cuidados. Moitísimas gracias, quedo a disposición. Sí, respecto ás probas, hai un par de preguntas. El Mundo pregunta cantos recursos humanos e materiais están destinando aos test rápidos que se fan sen sair no coche, e Telecinco, por que os test rápidos só se están a facer en Galicia? Estamos manejando muchos equipos de atención a domicilio, los hemos incrementado. También hemos incrementado el número de personas que estaban en hospitalización y que bajan, porque en sus plantas hay menos presión asistencial, y que bajan para hacer los tests. Y por lo tanto no le puedo asegurar el número de personas de efectivos exactos, pero por supuesto hemos incrementado de una forma muy notable el número de unidades que dedicamos a atención a domicilio y el número de personal que estando en planta en hospitalización bajan a los aparcamientos de los hospitales a hacer esa prueba desde los coches, y por lo tanto posteriormente los pacientes se van y los pacientes están seguros y los asistenciales están seguros, y inmediatamente esas varillas o esos instrumentos de medición las llevamos al laboratorio de microbiología e inmediatamente nos ponemos a funcionar para diagnosticar. La pregunta de Telecinco era... Sí, porque estos test solo se estaban a hacer en Galicia. Bueno, yo no tengo constancia de que estos test estos PCR se estén haciendo solo en Galicia. Yo digo que en Galicia se están haciendo. Hay en otros servicios de salud que nos consta que no pueden hacerlo, primero porque ya no tienen PCRs
por lo tanto no tienen suministro de material, a pesar de que tengan laboratorios instalados y con equipamiento suficiente. Si no hay reactivos, no se pueden hacer. Por tanto, aquí ha fallado la cadena de distribución de PCRs. Nosotros teníamos bastantes PCRs con anterioridad. Antes de la declaración de emergencia compramos más material, más PCRs, y necesitamos en este momento que el Ministerio de Sanidad, en esa compra centralizada que se comprometió a realizar, empiece a suministrar. No obstante, nosotros, por si acaso, también hemos contactado con casas para seguir comprando PCRs. En fin, de momento lo podemos hacer por dos razones. Primero, porque tenemos stock. Segundo, porque hemos establecido una cadena logística mucho más operativa. Y tercero, porque la presión asistencial que tenemos, todavía no estamos en una fase de expansión del virus, sino que estamos en una fase de contención del virus. En el caso de que se expandiese como en otras comunidades autónomas, probablemente dejaríamos esos PCR solamente para las urgencias. Por consiguiente, como todavía no estamos en esa fase, pues pensamos que cuantos más diagnosticados tengamos, cuantos más ciudadanos sepan que tienen el virus, más efectividad tendrá el sistema sanitario público, porque podrán permanecer en sus casas ya diagnosticados. En todo caso, ciudadanos con síntomas y sin diagnosticar, si esos síntomas obedecen al cuadro clínico conocido, fiebre, disnea, insuficiencia respiratoria, deben de quedarse en sus casas con independencia de que estén diagnosticados o no. Por consiguiente, hay distintas fases. Lo que dicen las autoridades sanitarias estatales es que ante síntomas confines en su casa. Si es posible hacer el diagnóstico, en Galicia lo estamos haciendo, pues acertaremos más. Y si llegamos a un sistema ya de mucha presión asistencial, dejaremos los PCRs para las urgencias hospitalarias y para las plantas hospitalarias. Insisto, en Galicia de momento lo estamos haciendo al público que nos lo solicita con una demora media de 2 a 3 días, desde que se solicita hasta que se pueda hacer. Pero necesitamos suministro. Si no tenemos suministro, dejaremos esos PCRs solo para intrahospitalarios, es decir, para urgencias y para pacientes en planta. A maioría das preguntas teñen que ver cas residencias. Vou intentar concentralas. Radio e Televisión de Galicia e Cadena SER preguntan se hai medidas específicas adicionais para residencias de maiores. Outros como Faro de Vigo, Europa Press, si contemplan derivar as persoas dos centros de maiores que presenten síntomas de sospeita ou positivo a hotéis, residencias ou instalacións similares, e si xa ten, de feito, a Xunta feita unha selección de hotéis que podan ser utilizados como hospitais de campaña. É evidente que, dende o primeiro instante, en canto coñecimos a pandemia, sabíamos que había unha preocupación máxima, que son as persoas que estaban nos servizos sociais. Por iso, dende o primeiro día que declaramos a emerxencia sanitaria, pechamos todos os centros sociais, salvo os centros de internamento. Evitamos, pois, cantidade de contagios, porque os centros de día e os centros sociocomunitarios se pecharon de forma inmediata, e todos esos maiores que podían vivir nas súas casas, pero que eran clientes ou beneficiarios dos centros de día, dos centros ocupacionais, automáticamente os retiramos a domicilio. Sin embargo, os maiores que residen ou os discapacitados que están ingresados, neste momento é, digamos, a prioridade desde o punto de vista asistencial, excluído, lóxicamente, as persoas que xa están en urxencias ou en hospitalización. Eu quero trasladar un mensaxe de agradecemento a todo o personal de servizos sociais. Por qué? Porque non é un persoal que se dedica a este tipo de cuestións e está pois facendo unha actividade extraordinaria en limpeza, extraordinaria en organización interna das residencias, extraordinaria en aillamento nas habitacións das persoas que teñen dúbidas por contacto con persoas que xa están diagnosticadas como portadoras do virus. Tamén quero agradecerlle ás familias que os maiores, estando ben, pois deciden leválos ás súas casas. Eso creo que tamén é de agradecer e vamos a seguir insistindo nesos temas. As residencias teñen absoluta prioridade para a comunicación e coordinación cos servizos sanitarios. Todos os xerentes de área de saúde teñen perfectamente coñecemento dende fai tempo de que residencias están na súa área de saúde.
de cal é o número de persoas, ata 400 persoas temos en algunha residencia, de cales son os potenciais pacientes, de que residencia se trata, cal é a titularidade da residencia, se é pública, se é de economía social, se é privada, e é prioridade a comunicación e a coordinación cos servizos sanitarios. Co cual, dende a residencia, calquera incidencia que se observe debe ser notificada e é notificada aos servizos sanitarios. E estamos ao tanto da situación e sabemos, en primer lugar, que hai unha falta de material nas residencias da terceira idade. O levamos dicindo desde fai días. Todas as miñas comparecencias van sempre dicindo que a prioridade neste momento en Galicia, como no resto dos servizos de saúde, é a falta de material. Dende o decreto de alarma se decide que ese material se compre de forma centralizada por o Ministerio de Sanidade. Dende fai 9 días, Galicia non recibe, a data de agora, nesta hora, ningún material sanitario provinte do Ministerio de Sanidade. Por conseguinte, o estamos utilizando pois para as cuestións máis importantes desde o punto de vista de prioridade, que son urxencias, hospitalización en planta, atención a domicilio, etc. Necesitamos material, pois se é necesaria unha reacción por parte do goberno para que este material chegue a todas as residencias. Insisto, para nós son prioritarias. En este momento estamos valorando un mix de respostas, xa sexa as persoas que están diagnosticadas na residencia con ese virus, sacalos da residencia e levalos a outras residencias baleiras que nos poñen a disposición a rede de residencias privadas ou concertadas, ou sexa levalos a distintos hotéis que estamos perfilando neste momento, ou levalas a distintos centros sanitarios concertados. De momento están en centros sanitarios concertados. Onte se estuvo traballando todo o día nese protocolo e hoxe seguirán traballando neste protocolo para ver se necesitamos hotéis ou as destinamos a residencias de maiores que están en desuso ou cunha moi baixa ocupación. Pero, sin dúbida, o problema das residencias e o problema da discapacidade residencial son dous problemas que afectan clarísimamente como prioridade 1 despois da sanidade. A seguinte prioridade 1, son as residencias da terceira idade e os centros de discapacidade con internamento. Sí, tamén sobre as residencias de maiores, a Voz de Galicia pregunta cantos positivos hai se se están illando doentes nas propias residencias, mentres que Onda Cero se refire especificamente a residencias privadas e se a Xunta ten previsto intervilas ou como piden algunhas asociacións de usuarios. Neste momento sabemos que hubo brotes aillados en Caldas de Reis, en Santiago. En Caldas de Reis era unha residencia, creo que concertada ou de titularidade da Xunta. En Santiago era unha residencia privada. Bueno, estamos monitorizando toda esa información e a daremos, por suposto, ao longo do día de hoxe, de acordo coa información que podemos dar seguindo o protocolo do Ministerio de Sanidade, que é un protocolo moi estricto, porque o Ministerio de Sanidade decidiu centralizar a información sanitaria en todo o país, co cual nós, por lealdade e por disciplina co Ministerio de Sanidade, estamos dando a información da situación ás 21 horas de cada día. Non podemos dar unha información máis adicional ou máis exhaustiva por criterio de momento obrigado, publicado ademais no Boletín Oficial do Estado do Ministerio de Sanidade. Pero no que se refire a datos xerais, sin concretar, pois podemos dar datos de residencias. As residencias privadas, a Consellería de Política Social tuvo conversa con todos os directores das residencias, por suposto públicas e privadas. Todos os directores de residencias privadas e todo o seu equipo directivo ten que seguir os protocolos sanitarios de obrigado cumplimento. Teñen que notificar calquer tipo de contagio, automáticamente se aílla o contagiado e a su círculo do entorno máis próximo e se notifica. E en función da situación da persona que está diagnosticado, porque os servicios sanitarios acuden á residencia para facer as probas, se toma decisión en función do estado de saúde do paciente se é evacuado desa residencia, como digo, a un centro concertado sanitario ou se é evacuado a outra residencia ou un hotel.
Insisto, vamos a seguir dando información en relación a este asunto, pero os protocolos están marcados. Onte a Conselleira de Política Social volveu a reforzar en conversa telefónica con todos os directores das residencias de Galicia, as públicas e as privadas. Nos diario quere saber en que estado de ocupación están as UCI galegas e se existe un protocolo para priorizar pacientes. Nese mismo sentido, el diario.es apunta que hai familias que temen que de chegar a UCI ao colapso se deixe de atender aos pacientes máis maiores. Os criterios médicos que se adopten serán adoptados polos médicos, como ven sendo habitual sempre. Sempre, en calquer circunstancia, os criterios médicos son os únicos criterios. Non hai máis criterios que os criterios médicos. Por tanto, serán os médicos, os UCIstas, os preventivistas, os intensivistas, os especialistas en enfermedades infecciosas, os que seguirán adoptando os criterios como teñen adoptado a todo agora. A pregunta de número de camas de UCI ocupadas por pacientes co coronavirus son 19. Exactamente ás 9 da noite de onte, 20 de marzo, 19. O número de camas UCI disponibles en Galicia total, con este incremento do 71%, son 274 camas. Non significa que teñamos 260 camas libres, non. O que significa é que hai xente na UCI, xente que pode ter ou tuvo un infarto, ou que tuvo un ictus, ou que tuvo outra enfermedade grave que necesita internamento na UCI. Pero con este incremento do 71% de camas de UCI, 114 camas máis, ata totalizar 274 camas de UCI, estamos dotados mediante para os próximos días. Eu non direi que estamos dotados para todo o brote, porque creo que lamentablemente non vai a ser así. Vamos a ter que seguir incrementando camas de UCI. Pero neste momento, os pacientes ingresados na UCI a data 20 de marzo ás 21 horas eran 19. Pregunta cantos sanitarios están afectados en Galicia polo coronavirus, cantos o sofren e cantos están en aillamento. Sobre persoal tamén, Galicia Confidencial di que persoal sanitario aseguran que está saturados e traballando en dobre quenda. Se falta personal sanitario en Galicia. Evidente que hai unha serie de persoal sanitario seguindo os protocolos de medicina preventiva dos hospitais comúnmente admitidos no Servicio Galego de Saúde que están aillados por criterios de prudencia. En función do impacto e da proximidade ao paciente, hai unhos protocolos de 7 días de aillamento e outros protocolos máis conservadores de 14 días. Neste momento non sabría exactamente que número de profesionais están no protocolo de 7 días e o número de profesionais que están en protocolo de 14. En todo caso, os protocolos se cumplen estrictamente. E un personal que estuvo en relación directa cun contaxiado, automáticamente se activa ese protocolo. Supoño que despois da rolda de prensa a Consellería de Sanidade nos pode concretar que número de personal sanitario. Fai uns días, probablemente 48 horas, estaba máis de 100 profesionais sanitarios aillados. Neste momento, insisto, non teño a información como para ter a cifra oficial, pero nós seguimos os protocolos. Persoal sanitario con risco de ter contraído a través da manipulación de un paciente ese virus entra en fase de aillamento 7 días ou 14 días en función da proximidade a ese paciente. Evidentemente que necesitamos persoal. O persoal está traballando con unha enorme presión. É certo que se produce a paradoxa de que hai persoal en hospitalización que non ten a presión que tiña antes. Refírome aos servicios quirúrxicos, pois están con moita menos presión que os servicios médicos. Porque se suspenden as actividades quirúrxicas que non sexan urxentes, suspendimos as actividades programadas, co cual queda persoal con unha presión asistencial inferior. Me consta que os ciruxáns, o personal dos bloques quirúrxicos están axudando o resto dos compañeiros que están máis presionados tanto en urxencias como en infecciosos, en medicina interna, nas UCIs e nas unidades de reanimación. Pero evidente que necesitamos persoal. De feito, esta é unha medida excepcional.
Nós acabamos de tomar unha decisión que bordea, supoño que bordea por dentro a legalidade, que facer contratos de abxunto a MIR que non teñen todavía expedido o título de médico interno residente, pero non vamos a esperar a maio para tomar esta decisión. Non vamos a esperar a que baixe o pico para tomar esta decisión. E creo que neste momento non se pode ser cicatero con personas que están en quinto, en cuarto grado de residencia, que finalizan según especialidade no próximo mes de maio, pois vamos a contratalos xa como facultativos especialistas de área. Aí estamos con 158 médicos que se incorporan a plantilla do Servicio Galego de Saúde. Pero necesitamos persoal e estamos chamando en listas. E aproveito esa pregunta para decirlle que as persoas que están en listas de contratación que sexan solidarios cos seus compañeiros e que se incorporen cando se lles chama. Comprendo que hai persoas que están na listas de contratación que poden dubidar de incorporarse ou non. Un profesional sanitario que ten formación e acreditación e que este nunha lista de contratación é imprescindible. Imprescindible para manter a resposta asistencial. E por iso a enfermería, que temos pouca en listas de contratación, pero tamén as auxiliares de enfermería, todo o personal sanitario, por suposto, os poucos médicos que pode haber en listas de contratación. Si os están chamando, pedimos que nos digan que sí, que se incorporen. Eu que lles pido, porque neste momento é imprescindible esa incorporación. Lles aseguro que nunca se van a sentir mellor que cumplindo con ese deber asistencial e co xuramento hipocrático que todo sanitario ten, que é axudar os enfermos. Por conseguinte, non temos límite para chamar. O único límite é os recursos disponibles en cada momento en función das necesidades obxectivas. E despois hai varias sobre material que tamén concentro, xa serían as últimas, sobre a distribución competencial tamén. Si Praza Pública pregunta se considera que Galicia podería obter o material sanitario que precisa de xeito máis sinxelo e rápido se mantivese a competencia. Nesa liña, outra pregunta é se as axudas a empresas para que fabriquen, entre outras cosas, mascarillas, cando se poñan a producir, que fará a Xunta? Si xestionalas directamente ou envialas ao Ministerio de Sanidade? E, finalmente, a ABC pregunta se falou con Pedro Sánchez para axilizar o reparto de material sanitario. Ben, é evidente que a Xunta está a la orden del Gobierno de España. Y lo estamos, primero, por convicción y segundo, por imperativo legal. Y es que los presidentes autonómicos estamos a disposición del presidente del Gobierno, de la ministra de Defensa, del ministro de Sanidad, del ministro de Interior y, por consiguiente, y del ministro de Movilidad. Estamos a disposición. No, primero por convicción política. En un estado de alarma de tu nación, los presidentes autonómicos formamos parte del Estado. Y por consiguiente, cuando esto afecta al Estado, como representantes ordinarios del Estado en una comunidad autónoma, somos Estado. Estamos a la orden del Gobierno. Pero eso no significa que no tengamos que decirle al Estado al que representamos y decirle al Gobierno al que estamos sometidos a la orden que nuestra preocupación desde hace ya muchos días es el atasco que se está produciendo en el abastecimiento de material sanitario. Creo que pregunta un periodista si esto se lo comunicamos al presidente del Gobierno. Por supuesto. Al presidente del Gobierno se lo comentamos el pasado domingo en la videoconferencia. La carta que le remitía al presidente del Gobierno, la primera cuestión era el abastecimiento sanitario. Si España, 47 millones de ciudadanos, no tiene capacidad para comprar, en un momento, lo sabemos, de dificultad, imagínense la capacidad que puede tener una comunidad autónoma con 2.700.000 habitantes. Por consiguiente, durante los últimos 8 o 9 días se paralizó la compra de los servicios de salud. Y la última remesa de material que tenemos del Ministerio de Sanidad, según me informa el consejero, es de hace 9 días. Llevamos 9 días sin suministro. Si no hubiésemos tenido los depósitos y los almacenes con suministro, estaríamos colapsados en este momento. El abastecimiento de material sanitario, EPIs, mascarillas, ventiladores, es
primera prioridad del país. Y esto tenemos que decirlo. Si nos dice que el resto de administraciones públicas no lo hagamos, que lo hace con carácter general la Administración General del Estado tiene que funcionar. Y comprendemos, vuelvo a insistir, esto no es una crítica, es una crónica de lo que está ocurriendo. Se lo he pedido al presidente de la conferencia de presidentes, se lo he pedido por carta al presidente del gobierno y el consejero de Sanidad todas las noches en videoconferencia se lo reitera al ministro de Sanidad. Y vuelvo a reiterar, hace una semana que el material sigue sin llegar y esta es una preocupación evidente. Si nosotros estamos capacitados para comprar material, mire, hace una semana sí, porque teníamos detectado y contratado material. Si ahora nos dicen y nos dejan solos en la compra de material, pues trabajaremos solos. Pero lo importante es que estas cosas se aclaren. Me dicen que en las últimas horas el gobierno está valorando la posibilidad de que los servicios de salud vuelvan a comprar. La verdad es que esto, en el caso de que se confirme, pues comprenderán ustedes nuestro desánimo y nuestra decepción. Insisto, en el caso de que se confirme. En todo caso, lo que le puedo decir es que nosotros estamos a la orden del gobierno y como estamos a la orden del gobierno, pedimos que el gobierno gobierne. En el ámbito de material sanitario es fundamental. Y esto es muy serio, insisto. Y es tan serio como que es la preocupación del personal sanitario y del personal de las residencias. Lamentablemente, algunos piensan que un presidente autonómico puede solucionar ese asunto y yo tengo que decir que todos los presidentes autonómicos, desde hace 8 o 9 días, estamos a disposición del Ministerio de Sanidad. Pero si la pregunta es, nosotros estamos buscando proveedores en el caso de que se nos deje comprar de forma directa, la respuesta es que sí, los estamos buscando. Si nos dejan comprar de forma directa, intentaremos conseguir de forma directa el material. Pero reitero, llevamos varios días con la prohibición y en este momento me preocupa que un país de 47 millones no sea capaz de comprar y se responsabilice a las partes que conforman el país. Pero en el caso de que se responsabilice, nosotros intentaremos cumplir esa responsabilidad. Muchísimas gracias a todos y hasta la próxima. Muchas gracias.